Os gandeiros levan unhas horas moi preocupados porque para eles este ir e vir cogando sen saber moi ben se lle van a dar saída ou non é un problema e así cho contaban pois fai só unhas horas, Óscar. Becerriños fermosos aquí en Mangoeiro, amigos, estes becerros que vedes están aquí cebándose todavía porque non puideron atopar saída outro día na feira de Silleda, verdade, Iván? Sí, outro día pois, houve que buscarles outras salidas porque senón pois, tiñamos que devolvelos ás granxas e os gandeiros non queren eso. Claro, e vos o que necesitades é darlle saída e que non volvan para acá porque de feito que pode supoñer un problema que volvan para aquí, non? É un problema gordo de tema de contagio de enfermedades, aparte que non é o noso día a día. Eu son gandeiro máis transportista e non podo, sabes, teño que romper o meu traballo do día a día por conta dos problemas que pasou, por exemplo, a semana pasada. Claro, porque isto supón un gasto en exceso para vos, non ter que ir e vir. A parte do gasto é que hai que buscarlle salidas porque, sabes, a semana pasada eu levei en concreto 31 becerros e tuve que traer de volta 29. 29? Claro, eses 29, a maioría dos gandeiros non nos queren nas granxas, é que vamos, que eu entendo os problemas que pode haber, é o que os compradores exixen, que son quen levan os becerros dali, e terán que chegar a un acordo e a dirección da Central Agropecuaria atendelos. Porque disto xa falamos a semana pasada, pero recórdolle un pouquiño aquí a xente cal é exactamente o problema que tedes agora mesmo, Iván, porque non lle dan saída a estes becerros? Pois porque instalaron unha aplicación digital para subastar os animais polo móvil, que antes facíase nunhas listas en papel, e os compradores pois, non están de acordo con esa aplicación porque din que é moi liosa, que lles leva moito tempo, vamos, que non está adaptada ao que eles necesitan. E bueno, a central avisaron de que non iban a subastar a semana pasada, pois non chegamos, eu en concreto falo por mí, non pensei que iba a chegar a ese extremo de que non dialogaran co director ou coa dirección da Central Agropecuaria. Que non atoparan unha saída. Efectivamente. Estando como están pois 600 animais ali recollidos naquele recinto. E que eles saben o que supón tamén de cartos para vos. O que supón máis o riesgo é que hai máis cousas polo medio, que non é así de fácil, quedan ali e xa está. E agora mesmo, Iván, como ves o conto para esta semana? Crees que terán saída estes becerros ou crees que todavía andaremos un pouco... Pois mira, para esta semana, eu falo por min, eu non vou levar ningún. Non vas levalos? Non, eu esta semana non vou levar ningún. Bueno, moito tamén por decisión dos gandeiros que eu lle recollo os animais, que, vamos, vendo o que pasou a semana pasada, xa non se deciden a mandalos, é normal. A min tampouco non me sinto ben como para levalos, porque a semana pasada tampouco pasei ben ter que buscar máis salidas e darlles de leite para alimentalos e, bueno, encargarme deles, porque a responsabilidade de cara aos meus clientes teño eu cando os cargo. Desde logo que é unha responsabilidade e desde logo que tes toda a razón porque se non tes seguridade é moi difícil pois volver a pasar por isto, amigos. Claro. É que é moi interesante este punto de vista porque en medio de todo este conflicto están os gandeiros e os transportistas que tiveron xa que devolver a semana pasada moitos animais con todos os problemas que lle acaban de contar aí a Óscar. Moitos vertices neste asunto, Patricia, a última hora hoxe que non houbo posa de novo e que estamos pendentes dunha reunión que pode ser clave hoxe, non? Repetimos fotografía da semana pasada que pois os poucos gandeiros que se decidiron a ir ao final non lle puderon dar saída aos seus animais e efectivamente estamos pendentes dunha reunión na que se intentarán acercar posturas, porque o problema aquí sobre todo é que as dúas posturas contrarias que hai están moi enrocadas. Por unha parte están os gandeiros e os transportistas que non queren seguir perdendo cartos e que din, pois non imos a Silleda e é certo, a semana pasada foron a Amio e foi onde lle foron dando saída a esos animais e por outra parte está a dirección do Centro Agropecuario que non se move da súa posición de implantar esta APP. A APP é o problema central e nuclear, porque é certo que afecta moito a vida diaria, a semanal destos gandeiros, non? Pero tamén é certo que hai outros problemas, outras derivadas detrás que tamén están afectando este problema e que non están axudando en nada, como por exemplo, que os gandeiros levan moito tempo dicindo que o espacio para as reses é moi reducido, que as reses pasan máis de 20 horas nuns cubículos de 7x7 e que non pode ser. Tamén se queixan das taxas, que lles cobran
funcionan en Silleda que non son as mesmas que noutros mercados, entonces agora mesmo todo isto enconouse dunha maneira pois que levamos a 2 semanas a gota, non, que acabou por colmar o vaso foi esta aplicación. Claro, hoxe fontes que están ali contanos que a situación estivo tranquila, que hai máis presenza policial, a Garda Civil que a semana pasada, pois para que os ánimos, Manel, non salgan do habitual. Manel, ti entendes se dicir este enconamento en empregar esta nova aplicación que semella que debería ser boa para que isto flúa dun xeito mellor? Sí, claro, é que as aplicacións, estas apps, eu o digo porque teño unha edade, e eu dixeron, depois dos 60 anos, eu a teño que usar moitas veces, o sea, te uso diariamente e tal. Mira, esta semana non la actualizaron no traballo onde estamos e cada vez que se actualiza, a verdad que non estás ao día, se enroca máis. E depois, vai ser difícil chegar a un acuerdo cando dúas posturas están completamente cada unha no seu sitio e se non se sentan a falar, vai ser complicado. É o que digo, os gandeiros que estaban facendo o sistema de outra maneira, que lles teñan que impoñer unha cousa. Pero levan 4 anos tamén levan 4 anos. Levan 4 anos intentando introducilo dun xeito máis paulatino, que pasa que agora foi pois a un punto e final de a partir deste día, que era a semana pasada, en un formato non híbrido, senón completamente digital. E aí é onde pois. Pero Antón, ti crees que achegarán posturas porque a ver, as partes que están máis belixerantes din incluso que deixan de ir a Silleda a posar que é un dos lugares máis importantes, é dicir, teñen que atopar unha solución, non sei cal, pero A ver, a pregunta é, a app de Silleda é a mesma que a app que ten Santiago? Non, Silleda sería, polo que sabemos, a primeira en implantar 100% puxa digital. Pois, claro, ese primeiro é un problema, é dicir, de feito derivarán a Santiago, non? Eu penso que hai dúas razóns, e explicas, Patricia, que eu penso que hai un enconamento entre eles, é dicir, hai problemas que ao mellor non trascenden, non? E que son importantes, e despois tamén é certo que as administracións a veces non teñen a sensibilidade con determinados colectivos que son complicados, os tratantes de gando sempre é un colectivo complicado porque teñen unhas tradicións importantes, estamos vendo ahora cando foi a elección do Papa, que ainda escriben con bolígrafo e con papel, non a votación. Estamos falando dunha institución decimonónica que se reúne en cada... E funciona. Entonces, é un colectivo esa comparativa, Antón, un pouco... É un colectivo moi complicado, un colectivo que teñen unhas tradicións importantes de trato e que hai que, se non se sentan, e polo ben de todos, se non se sentan e todos ceden un pouquiño, vai ser difícil solucionalo. Claro, pero bueno, aí a clave tamén dunha reunión, non? É dicir que todo o mundo non ceda e se atope elva unha solución, non? Pois está claro, porque inda que levan desde o 2021 tentando non meter esta aplicación, está claro que a solución pois non é atinada para todas as partes interesadas, non? Que xa non son só os que compran, senón tamén pois os transportistas, etcétera, etcétera. É a propia feira, non? Entón, ten que chegar unha solución que realmente, o que dicíamos outro día, que cumpra ben as necesidades dos principais usuarios. E ata que non cheguen aí, nada. Que quizá ves o tema do Vaticano, pois é unha institución decimonómica, pero as aplicacións, os nosos maiores e a banca, non tamén atopan estes problemas. Entón, hai que ter unha empatía. Sí, que aí a clave, Antón, o falábamos outro día, igual dunha aplicación paulatina, dun explicar, yo dicir, dunha entente... E sencilla, pero ten que ser sencilla tamén, porque tú pensas que aí, cando... Se algunha vez algunha persona foi a ver unha feira de gando, ve que negocian, pero vamos, unha rapidez, e 20 euros están negociando. E con códigos xa... E con códigos, sabes, de sempre. De fai muitísimo tempo. Sí, pero bueno, os tempos tamén avanzan, hai que ver, estaremos hoxe durante todo o termómetro, como non pode ser outro xeito, pendentes tamén aí cun ollo posto en Silleda, por se houbera novedades. Bueno, estamos aí xa a mediados de maio, e seguro que se foron a mercar peixe últimamente, decataríanse de que xa empezamos a ver pois unha das ollas coas que nos agasalla o mar